Mi. Conta, miña filla. Mira, que me dime aquí unha muller que é imposible que teñamos eses tomates este ano co mal tempo que estuvo, está me dicindo. E ten toda a razón. Dis que son do ano pasado. Vai por ali a enseñarllos, ó? Para que vexan que estamos aquí a 10 de agosto. Está soñando o que? Tan parva. Pois non me cree, dis que son do ano pasado. Home, claro. Está me dicindo, pero esos tomates non son deste año. Home, claro que non. Non son, claro. Como van a ser? É vos de que pasa. Mira, mirade. Mirade que pedazo Este non son tomate. deste ano, mirade as plantas. Mirade. Mira isto. Mira, son de morte. Este é amarillo melocotón, este é De riquísimo. morte. Amarillo. E mirado o que aquí hai. Ese é o rojo normal. Non Tira, botará tira. máis, pero a planta ainda está Tira máis para lá, enséñalle para lá a Mira. todos. Que non me creen que dis que non son deste ano. Home, claro. Mira para aquí. Xa non, mira. Xa non podo con el. Bo, cala, isto tens que ter cuidado. Vai alá aos outros, aos Vai a azul. romper. Aos azul. Isto que só vos enseño unha parra. Sí. Que temos outra por outro lado e temos cherries por todos os lados. Mira, mira esta. Mira. Mira esta aquí rachada. Até este que baixar para que non podo andar con ele, se non pode romper. Mirade, mira, pai. tú mira, Aí tú xa solo nesa esquina hai 2 kilos de tomate. Mira, hai máis só, mira. Sí. Isto mete medo. É aquí mar azul. Mete medo. Esta está cruñada de tomatiños. Sí. Mirade este cherry como está a tope, a tope, a Sí. tope. Pero a xente... Home, claro, pero ten razón. Claro, a xente dime, esos tomates non son deste año. Foi a semente do ano pasado. O sea, sempre é a semente do ano pasado. Pero aí teñen razón. Claro, son do ano pasado. A semente. A semente. O tomate hai que vir buscar aqui deste ano, a ver se hai que non tiña comer. Vai a costar. É que lle vai a custar, miña filla. Xa, modelos pode ter así bonitos. Ala! Podes ter así bonitos, hai que andar moito encima deles, ou vos Non pensades está que... baixes que un medro tamén, Sí, tamén é verdade, ten razón. Carai. É porque pensades que é pequeniña. Vedes que Xa. pequeniña é, cando digo que é Pero pequeniña... di moita talla. Dou ben a talla. Miña filla. Pero hai que traballar moito neles, ou pensades que a nós que non o Xa. regalan así. Porque hai moita xente que di que suerte tendes. Home, claro, pero ten razón, teñen razón. Suerte non é. É traballo. Bueno, pero, Traballo, constancia, estar aquí. Traballo sempre os logros da cousa. Sí, tamén é Gústache. verdade. Eso tamén. Ala, Verdad, miña filla. veña, non son deste año, Deben de No. ser do ano pasado. Sí. Pero estamos a 9 de agosto. Del outro ano. Falle dicir a fecha, ben, porque han dicir, gravaron o vídeo tamén este ano pasado. Non é hoxe, pareceme que é o día 10, 10, 9 ou 10, 10. non sei. 10 Non sei. de agosto do 2024. Sí, 9 ou 10, non sei. Sí, son tomates deste ano, da agora mismo. Que nos ten así do ano pasado, canalla con todo. No, pero di que o vídeo que era do ano pasado, esos Home, tomates claro. non son deste año. Pero non home. Sí que son, María Manuela, sí que son deste ano. Témolos así de bonitos. Que nos pon así. Ala, veña, pasa para traballar. Non se pode estar sempre co teléfono a enseñar vídeos, porque senón teño que traballar. Porque, home, claro, Que na terra do meu home que non traballa non come. que non traballa non come.